Xema de volver a ser un ano máis a capital ibérica dos torneiros de Madeira. Será no encontro internacional que desde hai 16 anos se dedica a este oficio tradicional, unha cita única na península. Celebrarase do 23 ao 25 de setembro. Que ven xente de todo Galicia, de todo España, e xolóxicamente de Europa ou de Inglaterra, aparte dos que veñen a participar e a facer as súas demostracións e aplicar as súas técnicas, pois tamén ven xente, pois, lóxicamente, de visita e a ver todas estas técnicas que aquí tuveron bastante influencia na tornería neste concello, porque desde o principio ahora, de que se empezaron isto, pois, viñáronse torneiros de outros países que aos de aquí lles inculcaron técnicas novas, incluso tamén os de fora, pois, aprenderon técnicas da tornería de antigua que había neste concello. Nesta edición destaca a participación de 4 expertos internacionais. O coruñés Manuel Castro, o tinerceño Rafael Saigui, o grego Nikos Siragas e o inglés Jason Smith. A deputación achega 3.000 euros, unha clara aposta por un encontro que contribúa a revalorizar o rural e os oficios tradicionais. Estamos convencidos dos múltiples recursos e posibilidades que hai no medio rural, eso compartímolo o 100%, e creemos que sí se debe facer unha aposta firme e decidida neste caso para a difusión e promoción dos oficios tradicionais e, ademais, creo que é de xustiza recoñecer a labor que se ven facendo durante tantos anos neste encontro, pero tamén a labor calada que moitas veces fan os mestres artesáns para preservar e conservar as nosas tradicións. A Fundación TIC tamén contribuirá con reportaxes e un DVD ao seu obxectivo, recuperar un oficio tradicional en toda Galicia, documentar técnicas e coñecementos e trasladar á sociedade as súas orixes e potencial artístico e creativo.